Benvindo ao canal Fenómenos Inexplicáveis. Subscreva o noso canal, pois publicamos diariamente historias sobre fenómenos misteriosos baseados en factos reais. Apóyenos. Gosta do que facemos por si. O Himalaya, as montañas máis altas da Terra, guardiones eternos de segredos ancestrais perdidos entre peñascos e glaciares inaccesíveis. Aquí, no topo do mundo, onde o ar é tan rarefeito que cada respirazón é unha luta, e o frío penetra até aos osos, as persoas contan a séculos historias de criaturas que viven en lugares inaccesíveis aos humanos. Chamábanlles por nomes diferentes: Yeti, Miguillo, Metó-Canmí, Psutek, bonecos de neve, guardiones das montañas. Lendas antigas dos Sherpas e de outros povos dos Himalayas descrevíannos como criaturas semellantes aos humanos, mas máis altas, cobertas de pelos, dotadas de unha forza incríbel e da capacidade de sobreviver en condicións mortais para as persoas comuns. Durante séculos, estas lendas permaneceran meras historias utilizadas para asustar crianzas ou entreter viajantes. Até ao inicio do século XX, os exploradores europeus comezaron a tracer probas extrañas das súas expediciones, fotografías de pegadas inexplicáveis, relatos de encontros fugaces con criaturas misteriosas e amostras de lá pertencentes a individuos descoñecidos. Esta é a historia de un deses encontros. Unha historia documentada por un membro da Royal Geographical Society, fotógrafo da expedición ao Everest en 1925. É unha historia que nos faz cuestionar o que poderá estar escondido nos recantos máis remotos e inexplorados do noso planeta. E que algúns segredos, tal vez, sellan mellores e deixados por resolver. Novembro de 1925. Norte do Sikkim, fronteira entre a India, entón India Británica, e o Tibete. Situadas nunha zona de fronteira política e geográfica, estas terras estaban entre as regiones menos exploradas dos Himalayas. Desfiladeiros intransponíveis, glaciares traizoeiros e tempestades de neve que podían irromper a cualquier momento. Todo isto tornaba a exploración desta área non só unha tarefa difícil, mas potencialmente mortal. Foi para lá que se dirixiu a expedición do Clube Alpino Británico, liderada pelo general Charles Granville Bruce. O obxectivo oficial da expedición era relativamente modesto, un levantamento fotográfico dos glaciares azul de Kanchenjunga, a terceira montaña máis alta do mundo, 8.586 metros. Mas moitos participantes, incluindo o propio Bruce, tiñan planos máis ambiciosos: prepararse para unha futura escalada do propio Kanchenjunga, unha montaña considerada sagrada pelos habitantes locais e nunca antes escalada por un europeo. Entre os membros da expedición estaba Nikolai Abramovich Tombazi, fotógrafo e membro da Royal Geographical Society. Viaxante experiente, ya tiña participado en varias expediciones anteriores aos Himalayas e coñecía ben a rexión, mas nen a súa experiencia o preparou para o que iría encontrar desta vez. A expedizado incluiu tamén alpinistas británicos e guías e carregadores Sherpas locais. Os Sherpas, montañistas resistentes e adaptados á vida a grandes altitudes, eran compañeiros indispensáveis nas expediciones aos Himalayas. Sen o seu coñecimento do terreno, das tradizones, para alén da súa forza física e resistencia, prácticamente nenhuma exploración europea dos Himalayas tería sido ben sucedida. A 20 de novembro de 1925, a expedición montou o acampamento no glaciar Zemu, situado a unha altitude de aproximadamente 4.500 metros acima do nivel do mar. O glaciar Zemu é un dos maiores glaciares do Sikkim, tendo orixe na encosta norte do Kanchenjunga e estendéndose por moitos quilómetros vale abaixo. É un lugar inhóspito, onde o homen se sente constantemente vulnerável aos elementos. A temperatura desceu para menos 30 graus durante a noite, señor, relatou Tenzing, o Sherpa senior, ao general Bruce na mañá de 21 de novembro. E a previsión non é boa. Parece que se aproxima unha tempestade de neve. Bruce franciu o sobrollo. Continuar a expedición nestas condicións sería imprudente, mas tamén non quería regresar sen atinxir os seus obxectivos. O que dices, Tombazi?
Perguntou o general ao fotógrafo. Teremos tempo para tirar as fotografías necesarias do glaciar antes que a tempestade comece? Nicolai Tombasi, que estaba a verificar o seu equipamento fotográfico naquele momento, ollou para cima. Se o tempo continuar bon até, pelo menos a mañá a noite, señor, en Townsend. Pretendo subir aquele afloramento rososo hoxe. Apontou para unha elevación a cerca de 1 kilómetro do acampamento e tirar fotografías panorámicas do glaciar a partir dai. E a mañá poderemos explorar os seus brazos laterais. Certo? Asentiu Bruce. Vá en frente. Mas teña cuidado e non fique aquí depois do anoitecer. Pode ser mortal aquí fora. O que aconteceu naquele día no glaciar Zemu mudou a vida de Nicolai Tombasi para sempre e tornouse un dos avistamentos de Yeti máis famosos e ben documentados da historia. 22 de novembro de 1925, 15 horas y 30. Glaciar Zemu, Sikkim Norte. Altitude aproximada de 4.500 metros acima do nivel do mar. Nicolai Tombasi escalou un afloramento rososo que oferecía unha vista magnífica do glaciar e dos picos das montañas circundantes. O ar estaba cristalino, algo raro a tais altitudes, onde o nevoeiro é común. Estaba un día perfeito para fotografar. Tombasi montou a súa cámara nun tripé e comezou a tirar unha serie de fotografías panorámicas. O traballo exixía concentración. A tais altitudes cualquier erro nas definicións podía arruinar o resultado e nem sempre había oportunidade de refacer as fotos. Estaba completamente absorto no seu traballo cando reparou nun movimento con o canto do ollo no lado oposto do glaciar, a cerca de 300 metros de distancia. A principio, Tombasi pensou que se trataba de alguén da expedición, tal vez un dos xerpas. Mas algo naquele movimento lle chamou a atención. Tombasi despiou o ollar da cámara e encarou. O que viu felo congelar. Do outro lado do glaciar, no medio das pillas de hielo e rochas, unha figura movíase. Era definitivamente a figura de unha criatura erguida, mas claramente non era humana. Mesmo aquela distancia Tombasi conseguía discernir que a criatura estaba coberta de pelos escuros e movíase con unha facilidade surpreendente pelo complexo terreno do glaciar. Máis tarde, no seu relatorio lía oficial a Royal Geographical Society, Tombasi descreveloía desta forma. Era certamente un obxeto bípede, semellante a un humano, camiñando de pé na neve, lixeiramente inclinado para a frente e aparentemente de cor escura ou vestido con cores escuras. Con as manos trémulas, Tombasi tentou apontar a cámara para a criatura, mas esta movíase demasiado rápido para unha boa fotografía aquela distancia. Alén diso, o sol ya se comezaba a por, tornando a iluminación insuficiente para unha boa fotografía a distancia. «Olá», Tombasi gritou, esperando atrair a atención da criatura ou se fose un humano, obter unha resposta. A súa voz ecoou nas rochas, mas a criatura non reaxiu. Continuou a moverse e de repente desapareceu atrás de un afloramento rochoso. Tombasi observou a cena durante cerca de 1 minuto. Tudo aconteceu tan depresa que até comezou a dubidar da realidade do que tiña visto. Tal vez fose apenas un truque de luz e sombra? Ou unha alucinación provocada pelo ar jarefeito das terras altas? Mas a intuizón do viaxante experiente dicíalle que ele tiña de facto visto algo invulgar, algo que desafiaba as nocións habituales da fauna dos Himalayas. Tombasi apresouse a terminar a súa sesión fotográfica e regresar ao acampamento. Precisaba de comunicar o avistamento ao general Bruce e ao resto da expedición. E, máis importante, precisaba de regresar ao local no día seguinte para procurar vestixios da criatura que tiña visto. En cuanto descía en direzón ao acampamento, Tombasi non conseguía afastar a sensación de estar a ser observado. Parou varias veces e ollou para atrás, mas non viu nada alén de extensóis nevadas infinitas e picos escuros de montañas. Aínda asín, a sensación de que non estaba sociño naquela región selvaxe e helada nunca o abandonou. Non me diga que acredita nas historias sobre o Yeti, dise para sí mesmo en voz alta, tentando disipar a súa crescente ansiedade, mas no fundo ya sabía. O que vira hoxe non era invención nen alucinación, e a mañá tería de encontrar probas. 23 de novembro de 1925, 8 horas.
Acampamento de expedición no glaciar Cemu. O relato de Nicolai Tombazi sobre o seu encontro con unha criatura misteriosa foi recibido con varios graus de ceticismo no acampamento. O general Bruce, embora non teña manifestado total incredulidade, suxeriu que Tombazi podería ter visto un urso negro dos Himalayas de pé sobre as patas traseiras, ou até mesmo outro membro da expedición, cuya apariencia estaba distorcida pela distancia e pela iluminación peculiar. Con todo o respeito, señor, retorquiu Tombazi, sei moito ben como é o aspecto de un urso, e máis aínda, como é o aspecto de un homen. O que vi non foi neñuma das túas coisas. Os xerpas, ao ouviren a historia de Tombazi, reaxiron de forma completamente diferente. Non demonstraran sorpresa, como se encontrar tal criatura fose algo completamente normal. Mi guío, disse Tenzing, asentindo. O homem selvagem das neves. Os Sherpas sabem da sua existência há séculos. Já os viu antes? Tombazi perguntou com interesse. Não, Sub, mas o meu avô viu-os 2 vezes. E o meu pai encontrou uma vez os seus rastros no cimo das montanhas, onde as pessoas comuns não vão. Tombazi decidiu não perder tempo. Imediatamente após o pequeno almoço, organizou um pequeno grupo de busca composto por ele e por 3 Sherpas, incluindo Tenzing. O objetivo era regressar ao local do avistamento do dia anterior e procurar vestígios da criatura. Tenham cuidado, alertou o general Bruce antes de partirem. E se virem sinais de uma tempestade a aproximar-se, regressem imediatamente. Nenhuma descoberta científica vale as vossas vidas. O grupo abandonou o acampamento por volta das 8h30. O tempo estava limpo, mas frio, a temperatura estava muito abaixo de 0, e o ar rarefeito queimava-lhe os pulmões a cada inspiração. Cerca de 1 hora depois, chegaron ao afloramento rochoso onde Tombazi observara a criatura no día anterior. A partir daí, atravesarían o glaciar para chegar ao local onde Tombazi vira a figura misteriosa pela última vez. O glaciar Cemu era un complexo labirinto de blocos de hielo, fendas y pontes. Navegar por ela exixía experiencia y cautela. Cada paso era potencialmente perigoso. Unha fenda profunda podía estar escondida sob unha fina camada de neve, e cair nela significaba morte certa. Ás 11 horas, chegaron ao lado oposto do glaciar. Tombazi tentou localizar o local exacto onde tiña visto a criatura pela última vez, mas daquele ángulo, a paisaxe parecía completamente diferente. Acho que foi algures por aquí, dise, apontando para un afloramento rochoso. A criatura desapareceu atrás dele. O grupo iniciou un levantamento completo da área. A queda de neve nas terras altas podería deixar rasto durante varios días, a menos que ocorresen ventos fortes ou novas precipitacións. E o tempo tiñase mantido relativamente estável nas últimas 24 horas. Foi Tenzing quen primeiro descobriu os vestigios. Sap, olla, chamou Tombazi, apontando para unha serie de pegadas na neve na base do peñasco. Tombazi correu na súa direzón. O que viu fez o seu corazón bater máis depresa. Os rastos eran claramente visíveis na neve, mas non se asemellaban aos de un ser humano ou de cualquier animal coñecido. As pegadas eran significativamente maiores do que as humanas, cerca de 33 centímetros de comprimento e 20 centímetros de largura. Pertencían claramente a unha criatura bípede, mas o formato das pegadas era diferente das humanas. As pegadas estaban máis profundas na neve do que as de humanos de tamaño semellante, indicando o peso considerável da criatura. Son pegadas de Yeti, Sap, dise Tenzing, confiante. Mi guío, nunca as tiña visto antes, mas sabía exactamente como eran. O meu pai descreveu-as ben. Tombazi, un investigador experiente, comezou inmediatamente a documentar a descoberta. Tirou varias fotografías das pegadas, mediu cuidadosamente o seu tamaño e profundidade e fez esbozos no seu caderno de campo. Os rastos soben a encosta. Observou un dos Sherpas, como se a criatura estivese a ir en direzón á pasaxen. De facto, unha cadella de trillos saía do glaciar e subía a encosta nevada, e depois desaparecía entre as rochas, onde a neve non se conseguía manter debido á inclinación. Tombazi experimentou sentimentos contraditorios.
Por un lado, estaba emocionado y entusiasmado. Acabara de descobrir probas tangíveis da existencia de unha criatura misteriosa, até entón confinada a lendas e historias non confirmadas. Por outro, a percepción de que algures nas proximidades podería existir unha criatura descoñecida pela ciencia, posiblemente perigosa, era alarmante. Debemos seguilos? Tombasí perguntou a Tenzin. Sherpa abanou a cabeza. Non, sub, seguir os millo até ao seu dominio. É unha má idea. Eles non gostan cando as persoas invaden o seu territorio. E coñecen estas montañas mellor do que cualquer humano. Alén diso, acrescentou outro Sherpa, ollando para o seu. O tempo está a mudar. Están a ver aquelas nubens? Vai nevar en breve. Talvez até unha tempestade de neve. Precisamos de voltar para o acampamento antes que iso aconteza. Tombasi sabía que eles tiñan razón. Arriscar vidas para perseguir unha criatura misteriosa en terreno montañoso descoñecido, con unha tempestade de neve a aproximarse, sería imprudente. Xa tiña fotografías e medições dos rastos, probas suficientes para un relatorio científico preliminar. Certo, vamos voltar, concordou. Mas debemos voltar aquí na primeira oportunidade. Talvez con un grupo maior e máis ben preparados. Iniciaran a viaje de volta ao acampamento. Tombasi ollaba frecuentemente para os peñascos atrás dos quais os rastos do Yeti tiñan desaparecido, sentindo unha extraña mistura de excitación científica e medo primitivo. Non conseguía afastar a sensazón de que ollos invisibles os observaban. Os Sherpas tamén estaban tensos, movíanse rapidamente, mal falaban, e ollaban constantemente en redor. Para eles, o Yeti non era apenas un misterio científico. Eran criaturas do seu folclore, rodeadas de medo e respeito místicos. Ao chegaren ao centro do glaciar, a neve comezou a cair. No inicio, eran apenas algúns flocos espallados, mas depresa a queda de neve se intensificou e a visibilidade comezou a piorar. Precisamos de nos apresar, Sabre, dise Tenzin. Se cair unha tempestade a serio, podemos perdernos a poucos pasos do acampamento. Aceleraran o paso o máis que puderan, con seguranza, na superficie traizoeira do glaciar. O vento tornouse máis forte. A neve fustigoulles o rosto, dificultando a respiración, ya difícil debido ao ar rarefeito. E, naquele momento, cando estaban apenas algunhas centenas de metros do acampamento, ouviron a través do rullido do vento un grito longo e penetrante, vindo de algún lugar lá no alto. Un grito que non podería pertencer a ningún animal coñecido naquelas montañas. Miguillo, susurrou Tenzin. Están a avisarnos. Están a mandarnos deixar o dominio deles. Ou xaman os seus parentes, acrecentou outro Sherpa sombriamente. Tombasi non sabía en que acreditar, mas o grito estimulou aínda máis depresa. Chegaran ao acampamento no momento en que a tempestade estaba ao rubro e a visibilidade estaba reducida a poucos metros. Nesta noite, deitado na súa tenda sob o vento uivante, Tombasi non conseguía dormir. Repasaba mentalmente os acontecimentos do día, as extrañas pegadas na neve, os rostos tensos dos Sherpas e aquele grito a ecoar nas encostas da montaña. Un grito que continuaba a ecoar na sua cabeça até então. O que és tu? Sussurrou ele na escuridão. E o que é que quer de nós? 15 de janeiro de 1926. Londres, Reino Unido. Reunião da Royal Geographical Society. Após regressar da expedição, Nicolae Tombasi começou imediatamente a elaborar um relatório científico sobre as suas observações. Revelou cuidadosamente todas as fotografias tiradas no glaciar Zemu, incluindo as dos estranhos rastos. Infelizmente, devido às condições de filmagem, a distância do objeto e a iluminação difícil, não foi possível obter fotografias da criatura em si. No entanto, os vestígios foram documentados com clareza suficiente para serem apresentados à comunidade científica. O relatório de Tombasi foi incluído na agenda de uma reunião da Royal Geographical Society, uma organização autorizada dedicada ao estudo e documentação de descobertas geográficas.
O salão de reuniões da sociedade estava repleto de cientistas, exploradores e viajantes de renome. A maioria deles conhecia Tombasi como um fotógrafo sério e de confiança, além de membro de várias expedições bem-sucedidas. Mas, nesse dia, o seu discurso provocou uma reação bem diferente do habitual. Quando Tombasi apresentou o seu relatório sobre o avistamento de uma criatura bípede desconhecida e a descoberta de estranhos rastos, uma atmosfera de ceticismo apoderou-se da sala. Moitos cientistas trocaran olhares incrédulos. Alguns sorriran abertamente. O profesor Reginald Pocock, un conceituado zoólogo e especialista en fauna asiática, foi o primeiro a manifestar as súas dúbidas. Señor Tombasi, con todo o respeito pela súa experiencia e reputación, debo salientar que as súas observacións non están suficientemente documentadas para justificar conclusóns tan extraordinarias. O que viu podería moito ben ter sido un urso negro do Himalaya de pé sobre as patas traseiras. Profesor Pocock, respondeu Tombasi. Coñezo ben o aspecto e os hábitos do urso negro do Himalaya. A criatura que observei movíase sobre dúas pernas co unha facilidade incomparável a de un urso. Alén diso, as pegadas que descubrimos no día seguinte eran claramente de un bípede e moito maiores do que as humanas. As pegadas poden ter sido deixadas por outro animal e depois distorcidas pelo sol e pelo vento, contrapós outro cientista. Ou poden ter sido pegadas de varios animais sobrepostas criando a ilusión de unha única pegada grande. Tombasi exidiu fotografías das pegadas, dos seus esbozos e medições, mas sentiu que non conseguiría romper o muro do escepticismo científico. Para a maioría dos presentes, a idea da existencia de un grande primata descoñecido nos Himalayas era demasiado absurda para ser levada a serio. Tal vez teña sido unha alucinación de montaña, suxeriu un dos membros da sociedade. A grandes altitudes, onde o ar é rarefeito, tais experiencias non son incomúns, mesmo entre os alpinistas experientes. Tombasi comezaba a perder a paciencia. Señores, compreendo o voso ceticismo. Se eu fose a vos, probablemente reagiría da mesma forma. Mas sei o que vi, e os vestixios que descobrimos eran probas reais e tangíveis. Non foran distorcidos pelas condicións meteorolóxicas. Encontrámolos no día seguinte á observación, e o tempo estaba estável na altura. Entón, por que non trouxe moldes de gesso desas pegadas? Perguntou alguén na platella. Esta sería unha evidencia máis convincente do que as fotografías, que poderían ser distorcidas ou mal interpretadas. Non tiñamos gesso, admitiu Tombasi. A expedición era fotográfica, non zoolóxica. Non planeábamos procurar vestigios de animais descoñecidos. A discusión prolongouse por quase máis unha hora, mas tornouse cada vez máis claro que Tombasi sería incapaz de convencer a maioría dos presentes da realidade do que tiña visto. Na comunidade científica do inicio do século XX, até a mención ao Yeti, o boneco de neve, era percibida como frívola, quase cómica. No final da reunión, un antropólogo idoso, o profesor William Hope, abordou Tombasi. Non se desanime con as reazóns dos seus colegas, señor Tombasi. Dise, a ciencia desconfía sempre de tudo o que vai para alén dos paradigmas estabelecidos. Mas iso non significa que estella errado. Se viu realmente o que está a relatar, continúe a reunir probas. A verdade, en última análise, importa máis do que a sabedoría convencional. Estas palabras trouxeron algún conforto a Tombasi, mas continuaba a sentirse desapontado. Sabía que tiña visto algo invulgar, algo científicamente significativo, mas en probas máis convincentes, as súas observazoes continuarían a ser apenas máis unha historia sobre un encontro con o lendario Yeti, unha historia na cual a maioría dos cientistas serios se recusaba a acreditar. Tombasi decidiu que precisaba de regresar ao Himalaya. Precisaba de encontrar probas máis convincentes. Precisaba de obrigar a comunidade científica a recoñecer a posibilidade de un primata descoñecido pela ciencia existir nas montañas máis altas do mundo. Mas non sabía que esta obsesión, este desello de probar que tiña razón, acabaría por levalo por un camiño que mudaría a súa vida e a súa carreira para sempre. Maio de 1937, Darjeeling,
India. Pasaran 12 anos desde o primeiro encontro de Nicolai Tombasi con unha criatura misteriosa no glaciar Cemu. Ao longo dos anos, Tombasi regresou aos Himalayas por diversas veces no ámbito de varias expedicións, mas nunca conseguiu reproducir a súa observación. Viu rastos semellantes aos que tiña descoberto en 1925. Ouviu extraños gritos á noite e recolleu relatos locais de encontros con xente selvalle da neve, mas nunca encontrou cualquier evidencia directa e incontestável. Iso non o demoveu. Pelo contrario, a súa determinación só se fortalecía a cada ano. Estudou toda a literatura disponível sobre o tema, consultando antropólogos, zoólogos e folcloristas. Tornouse sen dúbida o maior especialista da Europa en O abominável homen das neves, embora o seu traballo aínda fose visto con cepticismo nos medios científicos. En 1937, Tombasi organizou a súa propia pequena expedición. Ao contrario das súas expedicións anteriores, esta foi inteiramente dedicada á procura de probas do Yeti. Tombasi gastou unha parte significativa das súas poupanzas persoais para a financiar e recebeu tamén unha modesta bolsa do profesor Hope, un dos poucos cientistas que apoiou a súa investigación. A base da expedición era Darjeeling, unha cidade nos Himalayas indianos e un ponto de partida tradicional para as expediciones aos Himalayas. A partir de aí, Tombasi planeaba viaxar para a región do glaciar Cemu, onde teve o seu primeiro encontro con o Yeti e depois explorar outras áreas remotas de Sikkim. A expedición incluiu o propio Tombasi, o seu vello amigo Sherpa Tenzing, que ao longo dos anos se tornou un dos guías máis experientes dos Himalayas e máis 4 carregadores Sherpa. 12 anos pasaron, sabre, dise Tenzing en cuanto discutían a rota nunha pequena pousada en Darjeeling. Ainda queres encontrar o mi guío? Mais do que nunca, Tenzing, respondeu Tombasi. Ao longo dos anos, houve tantos novos relatos de avistamentos, de rastos encontrados, non poden ser tudo alucinazones ou enganos. Están algures nas montañas, e desta vez pretendo obter probas irrefutáveis. Tenzing abanou a cabeza. Os miguío non queren ser encontrados, sabe. Son sabios e cautelosos, coñecen las montañas mellor do que cualquier Sherpa, e conseguen sentir a aproximazón de alguén a kilómetros de distancia. Entón precisamos de ser máis inteligentes, dise Tombasi. Desta vez teño un plano. O plano de Tombasi era simples. Instalar varias armadillas fotográficas automatizadas en áreas onde os habitantes locais relataban ter visto yetis ou encontrado os seus rastos con máis frecuencia. Foi unha idea innovadora na época. Usar a tecnoloxía para capturar unha criatura que tan cuidadosamente evitaba o contacto directo con os humanos. As armadillas fotográficas eran cámaras especialmente modificadas, equipadas con un mecanismo que era activado pela rotura de un fío fino e esticado. O dispositivo era volumoso e pouco fiável para os padróns modernos, mas era a mellor tecnoloxía disponível na década de 1930. A 6 de maio de 1937, a expedición partiu de Darjeeling. A rota levouvos por pasaxes de montaña, florestas tensas e prados de altitude. O tempo estaba favorável. Maio nos Himalayas é típicamente caracterizado por tempo estável antes do inicio da estación das monzóns. Ao quinto día de viaxen, chegaron ao seu primeiro destino, unha pequena aldeia no sopé das montañas con vista para o glaciar Cemu. Aí, Tombasi planeaba reunir as informacións máis recentes sobre avistamentos de yetis na región. O xefe da aldeia, un home idoso chamado Norbu, recebeuos con a tradicional hospitalidade himalaya, oferendas de sá con manteiga e arroz. Cuando Tombasi explicou o propósito da súa visita, Norbu non mostrou sorpresa. Os millío vein a nosa terra todas as primaveras, dise. Desen das montañas máis altas cando a neve derrete e regresan antes do inicio das monzóns. Vosé viuos? Perguntou Tombasi. Eu pessoalmente non, mas os cazadores ya os viran, e mulleres a coller ervas na floresta alta. E a 2 semanas Yampa, o pastor de yaques,
encontrou pegadas extrañas no cimo de unha encosta, onde as persoas normalmente non van. Tombasi entrevistou todos os moradores que afirmaron ter visto yetis ou as súas pegadas. As historias variaban, mas todas partillaban elementos comuns. Os yetis eran descritos como criaturas altas e peludas que andaban sobre dúas patas, evitaban o contacto con as persoas, mas por veces observábannas de longe. Depois de un día na aldea, Tombasi estaba xello de entusiasmo. «Vamos a ir amañá para procurar», dise a Tenzing nesa noite. Segundo os habitantes locais, a maioría dos rastos foi encontrada no curso superior do riacho Langtang. «Vamos instalar lá varias armadillas fotográficas». Tenzing parecía preocupado. «Sap, preciso de te avisar. Os habitantes locais dicen que os Mi-Guio están especialmente ativos este ano. E algúns deles tense comportado de forma invulgar». «O que quer dicer?» «Os Mi-Guio costuman evitar as persoas, tentando pasar despercebidos. Mas nas últimas semanas houve casos de eles se aproximaren da aldea. Unha muller afirma ter visto un milló a observar os seus fillos a brincar perto do riacho. E o pastor Yampa conta que un dos seus iaques foi morto e parcialmente devorado por algo grande e poderoso. Tal vez fose un leopardo ou un urso? Yampa dis que non. As pegadas eran bípedes. E o iaque foi arrastado a unha altura en que neñún predador arrastaría a súa presa. Tombasi fez unha pausa. Se estas historias fosen verdadeiras, o comportamento dos yetis tiña de facto mudado. Cual poderá ser a causa? Unha escasez de alimentos nos seus hábitats naturais? Alterazois climáticas? Ou tal vez os yetis estivesen a tornarse cada vez menos numerosos, forzándoos a expandir o seu territorio, encontrando humanos ao longo do camiño. É aínda máis importante obter probas documentais, decidiu. Se os yetis están de facto a mudar o seu comportamento, iso pode ter importancia científica, e tal vez práctica para os habitantes locais, caso estas criaturas comecen a representar un perigo para eles. No día seguinte a expedición partiu para o curso superior do riacho Langtang. A rota era difícil. En costas íngremes, vexetación densa e máis acima floresta dispersa, seguida de prados alpinos e cascallo rochoso. Ao anoitecer, chegaron a un local que Tombasi considerou adecuado para a primeira armadilla fotográfica. Un vale estreito con un riacho a correr ao longo do fundo. Segundo os habitantes locais, os yetis utilizaban frecuentemente estes vales como rotas entre diferentes zonas de altitude. A montaxen da armadilla fotográfica demorou cerca de unha hora. Tombasi camuflou cuidadosamente a cámara entre as rochas e estendeu un fío fino no trillo a cerca de 1 metro do solo para activar o obturador. Cualquier criatura suficientemente grande que camiñase pelo trillo rozaría no fío, tirando así nunha fotografía de si propia. «Agora só nos resta esperar», dise Tombasi, observando o seu traballo con satisfazón. «Amañá montaremos máis algunhas armadillas noutros locais e voltaremos taquí a unha semana para verificar os resultados». Montaron acampamento perto de un riacho, nun local abrigado sobe unha saliencia rochosa. Após un llantar simples de arroz e carne seca, os viaxantes acomodáranse para pasar a noite. A noite na montaña é sempre repleta de sons. O barullo da agua, o uivo do vento, os gritos dos pásaros e dos animais nocturnos. Mas nesa noite, Tombasi ouviu algo que lle helou o sangue. Era un grito, longo, baixo, diferente de cualquier son emitido por cualquier habitante coñecido dos Himalayas. Un grito que ya ouvira unha vez, 12 anos antes no glaciar Cemú. Tombasi sentouse abruptamente no seu saco cama. Tenzing e os outros serpas tamén acordaron e escutaron atentamente a noite. «Mi-Guio», susurrou Tenzing, «eles están perto». O grito repetiuse, desta vez máis perto. E depois vello un grito de resposta do outro lado do vale, como se dúas criaturas se estivesen a xamar. «Eles están a comunicar», dise Tombasi. É incríbel. Eles están a casar», corrixiu o Tenzing, serio. «E temo, Sub,
que nos estejan a casar. 7 de maio de 1937, 23 o 30. Ribeiro Superior de Langtang, Sikkim. Os gritos do Yeti continuaran durante quase unha hora. Aproximábanse e depois afastábanse, como se as criaturas circulasen pelo acampamento, estudando os recén chegados. Tombasi e os seus compañeiros sentáranse á volta da fogueira que tiñan mantido acesa durante toda a noite. Ninguén conseguía dormir. Por que que non van embora? Perguntou un dos jovens serpas, claramente asustado. Están curiosos, suxeriu Tombasi. Talvez nunca teñan visto ninguén neste lugar antes. Non sabe, objetou Tenzing. Os Migio saben tudo sobre os humanos. Viven connosco a millares de anos. Non son curiosos, son preocupados. Como? Por nós, pela nosa presenza aquí. Talvez pensen que estamos a invadir o seu territorio. Ou, máis probablemente, están a proteger alguma coisa. O que poden proteger? Os meus fillotes, sabe. A primavera é a altura en que as Migio dan a luz. Os habitantes locais alertan sempre uns aos outros para teren especial cuidado nas montañas nesta altura do ano. As Migio tórnanse agresivas se sentiren que as súas crías están ameazadas. Esta información fez Tombasi refletir. Se os Yetis realmente protexesen as súas crías, o seu comportamento tornarse-ia comprensível. Cualquier animal se torna especialmente agresivo ao proteger as súas crías. Mas iso tamén significaba que a situación era potencialmente perigosa. Tal vez debésemos mudar de acampamento, suxeriu. Se accidentalmente montarmos o acampamento perto da casa, do abrigo, ou sella lá onde está a criar as crías, tal vez sella mellor ir embora. Tenzing asentiu. Sin, Sub. Sería sensato. Mas non agora, non esta noite. A noite, os Migio veen mellor do que nós. Precisamos de esperar até ao amañecer e partir cuando clarear. Tombasi concordou. Navegar pelo terreno montañoso no escuro sería arriscado, mesmo sen a potencial ameaza de criaturas descoñecidas. A noite arrastouse. Os gritos do Yeti diminuíron gradualmente de frecuencia e depois cesaron completamente. Mas iso non trouxe cualquer alivio. Pelo contrario, o silencio parecía aínda máis ameazador, como se as criaturas tivesen pasado de ameazas a azois máis ativas. Por diversas veces, os serpas animáranse, ouvindo farfallar nos arbustos en redor do acampamento. Certa vez, Tombasi teve quase a certeza de ter visto unha figura escura a moverse entre as árbores na orla da área iluminada pela fogueira. Mas a luz era demasiado fraca, e as sombras demasiado densas para ter a certeza. A certa altura, un dos xerpas suxeriu dar un tiro para o ar para espantar as criaturas. Tiñan unha espingarda, usada para protección contra posíveis predadores. Non, dise Tombasi con firmeza. Non vamos provocalos. Se estiveren apenas a observarnos, disparar un tiro pode ser percebido como unha agresión. Non estamos aquí para os cazar, estamos aquí para os estudar. A noite deu gradualmente lugar ao amañecer. O ceo al este comezou a clarear, e con iso veio unha sensación de alivio. A luz do día afasta sempre os medos da noite. Mas cando clareou o suficiente para ver en redor, Tombasi reparou en algo que fez o seu corazón bater máis depresa. En redor do acampamento, os rastos eran claramente visíveis no solo húmido de orballo. Grandes rastos, semellantes aos que vira 12 anos antes no glaciar Semu. Eles estaban aquí, dise, apontando para os rastos. Moito perto. Tenzing e os outros xerpas examinaran as pegadas. Eran moitas, cercando o acampamento por todos os lados. As criaturas circulaban o grupo durante toda a noite, chegando por veces moito perto. Algunhas pegadas estaban a poucos metros da fogueira. Podían ter atacado a cualquier momento, dise Tenzing sombríamente. Mas por algún motivo, decidiran non o facer. Tal vez estivesen apenas a estudarnos, suxeriu Tombasi, avaliando se representábamos unha ameaza. Tal vez, Tenzing non discutiu. Mas temos de sair daqui o máis depresa posível.
Estamos muito perto do territorio deles. Tombasi comezou a fotografar os rastos, a facer medizois e a esbozalos. Esta era a proba exata que o levara a ir aos Himalayas. Mas ao mesmo tempo, percebeu que Tenzin tiña razón. Estaban nunha situación potencialmente perigosa. Vamos embora, concordou. Mas primeiro, quero verificar a armadilla fotográfica. Si tivermos sorte, ela pode ter capturado unha destas criaturas esta noite. Dirixíranse ao local onde tiñan instalado a armadilla fotográfica no día anterior. Mas, ao aproximárense, Tombasi gelou de espanto. A cámara tiña sido arrancada do lugar e partida. Cacos de vidro, metal dobrado e pedazos de película yacían espallados pelo xaón. «Destruíran», dise, incrédulo. Mas como poderían saber o que era? Como poderían ter percebido que a cámara era unha ameaza para eles? Tenzin abanou a cabeza. Ya te dise, Sub, os Migio non son apenas animais, son inteligentes. Algúns idosos nas aldeas dicen que son máis inteligentes do que os humanos. Perceben máis do que pensamos. Tombasi examinou os restos da cámara. O dano non foi aleatorio, pareceu ser o resultado de unha acción deliberada. Algo, ou alguén, tiña metódicamente partido a obxectiva, partido o mecanismo do obturador e puxado e exposto a película. «Iso é imposíbel», murmurou. «Un animal non consegue compreender como funciona unha cámara. Non consegue compreender que unha cámara sexa capaz de captar a súa imaxen». «Os Migio non son animais», repetiu Tenzin. «Pelo menos, non como os outros. Ten coñecimento, comprensión. Tal vez ya teñan visto cámaras antes. Tal vez teñan observado humanos durante o tempo suficiente para comprenderen como funcionan algúns dos nosos dispositivos». Tombasi non sabía o que pensar. Se os yetis posuísen realmente tal inteligencia, iso mudaría completamente o cenario. Non eran apenas unha especie descoñecida de primata a viver en áreas montañosas remotas. Eran algo máis. Algo que conseguía perceber, analizar e tomar decisións con base na comprensión da tecnoloxía humana. «Temos de ir, Sub», repetiu Tenzin insistentemente. «Agora, en cuanto aínda nos deixan». Tombasi asentiu. Rapidamente, desmontaran o acampamento e comezaran a descer en dirección á aldea. Durante todo o camiño, Tombasi non conseguiu afastar a sensación de estar a ser observado, e da idea de que as criaturas que os observaban comprendían moito máis do que sería de esperar dos selvágens da neve. Esta non foi a última expedición de Tombasi en busca do Yeti, mas foi o momento en que a súa comprensión do que procuraba comezou a mudar. Comezou a perceber que o misterio do Yeti era moito máis profundo e complexo do que simplesmente a existencia de un primata descoñecido pela ciencia. O período de 1937 a 1953. Os Himalayas e a comunidade científica internacional. Após a segunda expedición, que terminou con a destruición da armadilla fotográfica, Nicolai Tombasi continuou a súa pesquisa. Nos 16 anos seguintes, organizou máis 3 expedicións a diversas partes dos Himalayas, onde os habitantes locais relataron ter visto yetis ou encontrado as súas pegadas. A Segunda Guerra Mundial e o subsecuente período de instabilidade posguerra na región complicaron a investigación. A independencia da India en 1947 levou a alterazones no estatuto administrativo de moitos territorios dos Himalayas e complicou o proceso de obtención de licenzas para expediciones de investigación. Mas Tombasi foi persistente, recolleu probas, fotografou rastos e entrevistou moradores que alegaron ter visto yetis. Compilou un mapa de avistamentos mostrando que os relatos de yetis proviñon de unha región geográfica moito vasta, desde Caxemira, a oeste, até Arunachal Pradesh, al este. A comunidade científica mantévese cética en relación ao seu traballo. A maioría dos zoólogos e antropólogos consideraba o yeti apenas unha figura folclórica, e as pegadas fotografadas por Tombasi
eran explicadas como pegadas de animais coñecidos, distorcidas pelas condiciones naturais ou como fraudes deliberadas dos habitantes locais. Mas tamén houve quen apoyase a investigación de Tombasi. En particular, varios antropólogos especializados nas culturas dos Himalayas notaron a notável consistencia dos relatos sobre o Yeti, provenientes de regiones diferentes, moitas veces isoladas. A semellanza das descriciones do Yeti no folclore de diferentes povos que nunca tiñan interagido entre sí sugería que estas lendas poderían ser baseadas nunha criatura real. En 1951, ocorreu un acontecimento que chamou a atención do mundo para a existencia do Yeti. Durante unha expedición británica de recoñecimento ao Evereste, liderada por Eric Shipton, foron descobertas pegadas distintas de unha criatura descoñecida no glaciar Menlung, a unha altitude de aproximadamente 6.000 metros. Shipton tirou varias fotografías nítidas destas pegadas, e estas imagens, publicadas na imprensa internacional, causaran sensazón. Tombasi, en tan un recoñecido, embora controverso, especialista en yetis, foi convidado a comentar as fotografías. Confirmou que as pegadas eran moito semellantes ás que ele propio observara en 1925 e 1937, e manifestou a esperanza de que, agora que as probas tiñan chegado de un investigador tan respeitável como Shipton, a comunidade científica levase a questão da existencia do Yeti máis a serio. De facto, após a publicación das fotografías de Shipton, o interese pelo Yeti aumentou significativamente. Diversas expedicións científicas e de montañismo incluíron a procura de probas do abominável homen das neves nas súas misións. En 1953, durante a famosa expedición que viu Edmund Hillary Tenzing Norgay, tornárense os primeiros humanos da historia a alcanzar o cume do Evereste, foron tamén relatadas pegadas extrañas a grandes altitudes. Embora o propio Hillary fose cético e suxerise que poderían ser pegadas de animais coñecidos, distorcidas pelo de hielo, o propio facto de tais descobertas a altitudes extremas era notável. Tombasi, que xa tiña máis de 70 anos na altura, non pode participar persoalmente en expediciones a grandes altitudes, mas aconsellou activamente os investigadores que ían para os Himalayas e continuou a recoller e analizar as informaciones recibidas. No final da súa vida, Tombasi tiña acumulado un arquivo impresionante, centenas de fotografías de pegadas que se acredita pertenceren ao Yeti, decenas de amostras de cabelo, embora a análise non teña conseguido determinar definitivamente a súa origen, varios relatos de testemunhas oculares e mapas de observación. Mas a principal proba, unha fotografía ou vídeo da propia criatura, permanecía indefinida. Os Yetis, se realmente existiran, continuaran a evitar o contacto directo con os humanos e, o máis interesante, parecían hábeis a escapar a cualquier medio técnico de captar a súa imaxen. Tombasi observou este extraño fenómeno repetidamente. Após a armadilla fotográfica quebrada en 1937, incidentes semellantes ocorreran noutras expediciones. As cámaras estaban desaliñadas, captando apenas a paisaxe ni o camiño que a criatura supostamente tería percorrido. O filme acababa súbitamente cuando, a xulgar por outros sinais, o Yeti estaba por perto, ou ocorrían fallas técnicas inexplicáveis. Por veces, sinto que eles están de alguma forma cientes das nosas intenciones e tecnología, escreveu Tombasi no seu diario en 1952. É como si eles posuísen un sexto sentido que lles permite detectar cuando están a ser observados a través da lente de unha cámara, ou, aínda máis incrível, son suficientemente inteligentes para comprender como funcionan os nosos dispositivos e evitalos. Esta idea era demasiado revolucionaria até para os poucos cientistas dispostos a aceitar a existencia do Yeti. Atribuir tal nivel de inteligencia e comprensión a un primata descoñecido parecía excesivo, mas Tombasi, lembrándose da armadilla fotográfica avariada e de todas as veces en que os medios técnicos de gravación fallaron misteriosamente no momento certo, non conseguiu afastar a sensación de que os Yetis, de alguma forma, evitaban conscientemente ser captados. Nos seus últimos anos, Tombasi comezou a acreditar cada vez máis que os Yetis
non eran simplesmente unha especie descoñecida de primata, mas algo moito máis complexo e misterioso. Criaturas con inteligencia tal vez comparábel a dos humanos. Criaturas que non só sobreviven nas terras altas e áridas, como tamén evitan deliberadamente o contacto con a civilización humana. Esta idea non encontrou ampla aceitación na comunidade científica. No entanto, ten despertado interese en certos círculos, particularmente entre os antropólogos que estudan as crenzas tradicionais dos povos dos Himalayas. No folclore de moitos povos dos Himalayas, os yetis eran descritos non como bestas, mas como seres inteligentes con cultura, lingua e até poderes mágicos propios. Cuando Nicolai Tombasi morreu, en 1956, a questán da existencia do yeti permaneceu en aberto. Mas, grazas aos seus anos de investigación, a questán pasou do reino das curiosidades folclóricas para o reino do debate científico serio. O período da década de 1960 até a actualidade, os Himalayas e a comunidade científica global. A investigación sobre o yeti non cesou após a morte de Nicolai Tombasi. Pelo contrario, o interese pelo boneco de neve atingiu o seu auge nas décadas de 1950 e 1960. Varias grandes expedições foran organizadas especificamente para procurar probas da existencia do yeti. Unha das máis famosas foi a expedición financiada pelo explorador e petroleiro norteamericano Tom Slick Jr. De 1957 a 1959, organizou unha serie de expedições aos Himalayas, coñecidas como o boneco de neve de Slick. Estas expediciones incluían zoólogos, antropólogos e montañistas profesionais. Recolleran inúmeros testemuños de habitantes locais, fotografías de pegadas, diversas amostras de pele e até un suposto escalpo de yeti, guardado nun mosteiro budista. Análises posteriores revelaran que o escalpo era feito a partir da pele de un serou, un antílope dos Himalayas. No entanto, a análise de algunhas amostras de pelo produciu resultados inconclusivos. Algúns especialistas alegaran que o pelo non correspondía a neñuma especie animal autóctone coñecida da región. Na década de 1960, a busca pelo yeti tornouse parte do movimento criptozoológico máis amplo. A busca por animais cuya existencia non é recoñecida pela ciencia convencional. O yeti, xuntamente con criaturas como o pé grande, América do Norte, yowi, Australia, e almasti, Cáucaso, tornáranse objetos de investigación criptozoológica. Sir Edmund Hillary, o primeiro home a conquistar o Everest, liderou unha expedizado en 1960-1961, cuyo objetivo era procurar o yeti. A expedizazo noto encontrou probas convincentes da existencia do abominável homen das neves, e Hillary tornouse posteriormente un dos máis proeminentes escépticos do asunto. Un dos momentos máis intrigantes na historia da investigazazo sobre o yeti foi a publicazazo en 1977 do chamado Memorando do Yeti, un documento redigido pelo adido americano no Nepal, Ernest Coleman. Desclasificado apenas en 2017, este documento delineaba as regras que os cidadáns americanos deberían seguir se quisesen procurar o yeti no Nepal. De acordo con estas regras, establecidas pelo goberno nepalés, os cazadores de yetis eran obrigados a pagar unha taxa especial e a concordar en non matar ou ferir un yeti caso o encontrasen. Eran tamén obrigados a comunicar a súa descoberta ao goberno nepalés. A propia existencia de un documento oficial deste tipo mostra o cuau seriamente a posibilidade da existencia do yeti era levada en algúns países da región. Na década de 1970, o interese pelo yeti comezou a decair. Isto debeuse a varios factores: a falta de novas probas convincentes, a morte ou a reforma de moitos dos primeiros investigadores do yeti, incluindo Tombasi, e unha mudanza xeral no panorama científico. A criptozoología foi cada vez máis relegada para a periferia do discurso científico. No entanto, a investigación continuou. Nas décadas de 1980 e 1990, varias expediciones, incluindo as lideradas pelo montañista e explorador italiano Reinhold Messner, partiran para os Himalayas en busca do yeti. Messner,
que afirmou ter visto durante unha das súas escaladas en 1986, concluiu posteriormente que o boneco das neves era unha especie rara de urso dos Himalayas. Como desenvolvimento da tecnoloxía genética no inicio do século XXI, tornouse posíbel analizar con maior precisión amostras suspeitas de pertenceren ao Yeti. En 2011, o geneticista ruso Anatoly Klos analizou o ADN de unha amostra de cabelo supostamente pertencente ao Bigfoot e declarou que non correspondía a nenhuma especie coñecida. En 2013, o geneticista británico Brian Sykes publicou resultados de unha análise de ADN a 30 amostras de pelos de supostos yetis. A maioría delas revelou ser de animais coñecidos, mas dúas amostras, do Bután e de Ladakh, presentaron semellanzas con o ADN de un urso polar extinto que viveu a 40.000 anos. Esta descoberta levantou a hipótese de que o Yeti pode ser unha especie descoñecida de urso ou un híbrido de ursos pardos e polares, sobrevivendo en zonas remotas dos Himalayas. No entanto, pesquisas subsecuentes de outros cientistas lanzaron dúbidas sobre estas descobertas. En 2017, unha equipa internacional de investigadores liderada por Charlotte Lindquist, da Universidade de Buffalo, conduciu a maior análise genética até a data de espécimes supostamente pertencentes ao Yeti. Examinaron 24 amostras, incluindo cabelo, osos, fragmentos de pele e atefeces, recollidas en varios museos y colecciones particulares. Os resultados mostraron que todas as amostras pertencían a animais coñecidos, ursos pardos dos Himalayas e do Tibete, un urso negro, un caón, un panda, un texugo, unha vaca, un cabalo, unha cabra e un lobo. Neñuma das amostras indicou a existencia de unha especie de primata descoñecida, mas iso significa que o Yeti non existe definitivamente. Os cientistas que conducen este estudo son cautelosos nas súas conclusións. Observan que a falta de probas da existencia do Yeti non é proba da súa inexistencia. Os Himalayas son unha región vasta e inaccesível, e mesmo no século XXI, algunhas áreas permanecen prácticamente inexploradas. En 2019, o exército indiano publicou fotografías de pegadas enormes, descobertas pelos seus alpinistas perto do acampamento base de Makalu, a unha altitude de aproximadamente 5.800 metros. As fotografías, publicadas na conta oficial do exército no Twitter, foran acompañadas por unha mensaxe na afirmar que poderían ser as pegadas do Yeti mítico. O relatorio despertou un interese renovado no Yeti, embora moitos especialistas estivesen céticos, suxerindo que as pegadas poderían ter sido feitas por un urso ou outro animal de grande porte, e depois distorcidas pelo sol e pela neve derretida. Asín, cuase un século após o primeiro avistamento de Nikolai Tombasi no glaciar Cemu, a questão da existencia do Yeti permanece en aberto. A pesar da falta de probas científicas convincentes, continúan a surxir lendas e relatos de encontros con o boneco de neve en varias regiones dos Himalayas. As tecnoloxías modernas, como armadillas fotográficas con sensor infravermello de movimento, drones e análisis genética, fornecen aos cientistas novas ferramentas para investigar este misterio. Tal vez, no futuro, ayuden a resolver definitivamente a questón da existencia do Yeti. Mas, por enquanto, o misterio mantense. E tal vez sexa mellor asín. Nun mundo onde ya quasi non existen pontos en branco no mapa, onde os satélites fotografan cada metro cuadrado da superficie da Terra, onde a análise de ADN pode determinar a identidade de unha especie a partir de unha amostra microscópica de tecido. Historias de criaturas misteriosas que evitan o contacto humano recórdannos que nen tudo foi aínda descoberto e estudado, que o noso planeta aínda pode guardar segredos. E quen sabe, tal vez algure salto nos Himalayas, onde o ar é tan rarefeito que cada respiración se torna unha luta, e a neve nunca derrete. Os yetis aínda observan as raras figuras humanas a escalar as súas montañas, e tamén se preguntan, o que son estas extrañas criaturas e representan un perigo? Agosto de 2019. Acampamento base de Makalu, a 5.800 metros acima do nivel do mar.
O Dr. Anand Sharma, biólogo de Delhi, mede cuidadosamente as extrañas pegadas descobertas pelos alpinistas militares indianos apenas algúns meses. Estas pegadas causaran grande agitazón nos medios de comunicación internacionais, cuando o exército indiano publicou fotografías das mesmas na súa conta oficial do Twitter con a lexenda: "Pela primeira vez, unha expedición militar descubriu as misteriosas pegadas do esquivo Yeti. As pegadas son realmente impresionantes. Son moito maiores do que as pegadas humanas. Teñen unha forma extraña e forman un trillo que se estende pelo campo de neve." Mas Sharma, un experiente investigador de campo, non se precipita a tirar conclusións precipitadas. "O que acha?", pergunta o seu colega, o zoólogo británico David Morrison. "É difícil dizer", responde Sharma, anotando no seu caderno de campo. "A neve aquí derrete durante o día e conxela a noite. Isto distorce moito cualquier rasto. O que comezou como unha pegada de urso pode parecer completamente diferente depois de varios ciclos de derretimento e congelamento. Como as pegadas de unha criatura bípede? Posiblemente. Sobretudo se o urso estivese a andar, pisando con as patas traseiras as pegadas das patas dianteiras. Este é un comportamento común para algunhas especies de ursos na neve profunda." Morrison concorda. É tamén cético cuanto á idea de que estas pegadas pertenzan a un hominidio descoñecido. Moitas probas semellantes da existencia do Yeti foron desmascaradas nas últimas décadas. Mas depois recorda as historias que ouviu dos guías serpas que os ayudaron a chegar ao acampamento base. Historias de gritos noturnos diferentes de cualquier son coñecido. Historias de tempestades de neve que comezaban de repente, como se obedecesen a un comando, cuando os alpinistas se aproximaban de determinados puntos. Historias da extraña sensazón de estar a ser observado, mesmo cuando non avivalma a kilómetros de distancia. "Sabe", dicele, "ás veces penso que non é a falta de probas, mas a nosa relutancia en velas. Nós cientistas estamos tan apegados a nosa propia visón do mundo que simplesmente descartamos tudo o que non se ajusta a ela." Sharma levanta os ollos do caderno. "Non me quer dicer que acredita en yetis? Non estou a dicer que acredito. Mas vellan os factos. Centenas de relatos de avistamentos de habitantes locais ao longo de centenas de anos. Decenas de testemunhos de alpinistas experientes, cientistas e militares. Fotografías de pegadas tiradas por autoridades como Eric Shipton. É imposível simplesmente ignorar tudo isto. Mas tamén é imposível ignorar a falta de probas directas", contrapoi Sharma. "Nen unha única fotografía nítida da criatura en sí, nen un único corpo ou esqueleto, nen unha única amostra de tecido cuyo ADN non pudese ser rastreado até unha especie coñecida. E se estiveren a evitar o contacto deliberadamente? E se foren suficientemente inteligentes para comprender que o contacto con humanos non lles fará ben?" Sharma rise. "Agora pareces o Tombazi nos teus últimos diarios. Yetis inteligentes, evitando conscientemente as cámaras. O que é que isto ten de tan incrível?", insiste Morrison. "Sabemos que algúns primatas, mesmo aqueles con unha inteligencia non moito próxima da dos humanos, son capaces de comportamentos complexos, uso de ferramentas e aprendizaxen. E se o Yeti for simplesmente un primata altamente inteligente que se adaptou á vida en condiciones extremas de altitude e aprendeu a evitar os humanos?" Sharma faz unha pausa para refletir. O seu escepticismo baséllase nunha abordaxe científica rigorosa que exixe probas. Mas non pode descartar completamente a posibilidade de que unha especie de grande primata descoñecida pela ciencia posa de facto existir nas regiones remotas dos Himalayas. Mesmo que presumamos que existen, diz, debe haber moito poucos. Caso contrario, teríamos moito máis probas, e unha populación pequena e isolada non consegue sobreviver durante moito tempo. A diversidade genética diminúe e os problemas de consanguinidade comezan, a non ser que non sexan moitos e estexan máis espallados do que imaginamos, interrompe Morrison. Lémbranse dos relatos de pegadas de Yeti no Bután, do Nepal, do Tibete? É unha área enorme, e grande parte dela permanece prácticamente inexplorada pelos humanos. A conversa é interrompida por unha forte rallada de vento. O ceu,
que estaba limpo a pouco, comeza súbitamente a ficar nublado. Os serpas próximos trocan ollares preocupados. Tempestade de neve, dis un deles. Reúnan o voso equipamento. Precisamos de abrigo. Uma tempestade de neve? Pergunta Morrison, surpreendido. Mas a previsión meteorológica esteve boa durante toda a semana. O tempo muda rapidamente nas montañas, responde o serpa, principalmente neste lugar. Os habitantes locais dicen que os espíritos da montaña viven aquí. Non gostan cando os extraños fican por moito tempo. Os cientistas reúnen rapidamente os seus equipamentos. A neve ya comeza a cair, con flocos grosos a obscurecer a visibilidade. O vento está a aumentar e o frío cortante obrígaos a apresarse. En cuanto camiñan en dirección ás súas tendas, Morrison non consegue afastar unha sensazao extraña. A queda de neve comezara tan repentinamente, tan inesperadamente. E precisamente cando discutían a posibilidade da existencia do Yeti, foi como se alguén tivese ouvido a conversa e decidido interrompela. É só unha coincidencia, dis a si propio. Só os caprichos do clima da montaña. Mas algures lá no fundo, para alén do seu pensamento racional e científico, un outro pensamento desperta. E se os serpas tiveren razón? E se esas montañas foren realmente guardadas por alguén que non quer que os seus segredos sellan revelados? E no uivo da tempestade sente algo quase significativo. Algo como un aviso. Outubro de 2020. Darjeeling, India. Conferencia Internacional sobre Criptozoología dos Himalayas. Cientistas, investigadores e entusiastas de todo o mundo reuníranse nunha pequena sala de conferencias de un hotel. O tema da conferencia foi Yeti, lenda e realidade. Entre os participantes, zoólogos, antropólogos, geneticistas, ben como alpinistas e habitantes locais que afirmaran ter visto yetis ou as súas pegadas, o Dr. Anand Sharma presenta os resultados da súa investigación sobre as pegadas descobertas en Makalu en 2019. A análise xenética de amostras de pelo encontradas perto das pegadas revelou que pertencían a un urso pardo tibetano, diz. Esta é unha especie rara que vive a grandes altitudes. As súas pegadas, distorcidas pelo derretimento e conxelamento da neve, poderían facilmente ser confundidas con as de unha criatura bípede descoñecida. Suspiros de decepción hóubense na sala. Mais unha posíbel evidencia da existencia do Yeti revélase explicável por factos científicos comprobados. Mas o orador seguinte, Mingma Sherpa, un guía con 30 anos de experiencia nos Himalayas, ten unha visão diferente. Eu respeito a ciencia, diz, mas há coisas que a ciencia aínda non consegue explicar. Ya vi mi guío 2 veces na miña vida. Unha vez, durante o tempestade de neve na pasaxen de Renjola. A segunda vez foi no alto vale do Khumbu, perto de un lugar que os habitantes locais consideran sagrado. Mingma describe a criatura como alta, coberta de pelos escuros e a camiñar sobre 2 patas. Diz que o Yeti ollou directamente para ele, mas non demonstrou agresividade. Depois, cando a neve comezou a cair, a criatura simplesmente desapareceu entre as rosas. Non era un urso, dis Mingma confiante. Ya vi moitos ursos nas montañas. Isto era algo diferente, algo máis humano. O debate continúa. Os oradores revézanse na presentación das súas evidencias, pesquisas e hipóteses. A maioría dos cientistas tende a acreditar que as lendas do Yeti esconden avistamentos de animais reais, na maioría das veces ursos, confundidos con unha especie descoñecida de primata. No entanto, a quen acredite que a questán permanece en aberto. O profesor David Morrison, nas súas consideracións finais, resume a situación. A ciencia exixe probas. En este momento non temos probas convincentes da existencia do Yeti como unha especie biolóxica distinta. Todas as amostras analizadas a través de métodos xenéticos modernos revelaron ser restos mortais de animais coñecidos. Fazo unha pausa, ollando en redor da platella. Mas iso non significa que debamos parar de explorar. O Himalaya é unha rexión vasta, complexa e en grande parte inexplorada. Mesmo agora, na era das imaxes de satélite e do GPS, existen vales e desfiladeiros inexplorados pelos cientistas modernos.
continuamos a descubrir novas especies de animais e plantas nesta região. Quem pode dizer con certeza que o Yeti non pode estar entre esas descobertas? Após a conferencia, varios participantes reúnense no bar do hotel, á noite. A conversa, como sería de esperar, continúa a xirar en torno do tema do Yeti. Sabemos que máis me intriga? Pergunta Morrison, bebendo un gole de whisky local. Non son as historias dos Yetis en sí, mas como se encuadran no contexto máis amplo do folclore global. Quasi todas as culturas ten as súas propias lendas sobre povos selvalles que viven longe da civilización. O pé grande na América do Norte, os Yogui na Australia, os Almasti no Cáucaso, os Leshy na Rusia. É un arquétipo quasi universal. Talvez isto sexa un reflexo da nosa memoria xenética, suxere un antropólogo do Nepal. Unha memoria de unha época en que os nosos antepasados coexistiron con outras especies de hominidios, neandertais, denisovanos? Ou unha prollezón do noso medo subconsciente da natureza, acrescenta o psicólogo japonés. O Yeti e criaturas semellantes simbolizan tudo o que está para alén da nosa civilización, para alén do noso controlo. E se for moito máis simples, interrompe un xerpa idoso, que estaba sentado en silencio a un canto. E se estas histórias existirem porque estas criaturas são reais? Os cientistas trocam olhares. Ninguém quer contestar abertamente as palavras do velho, mas o cepticismo é evidente. Percebo a sua desconfiança, continua o Sherpa. Vocês são cientistas. Só acreditam naquilo que podem medir, pesar e fotografar. Mas há coisas que existem, mesmo que não possam ser captadas ou colocadas sob um microscópio. Por exemplo? Pergunta Morrison. O conhecimento, por exemplo, responde o velho. Sabedoria, espírito. Consegue medi-los? Consegue provar a sua existência com os seus métodos científicos? E, no entanto, eles existem. São categorias diferentes, contrapõe Morrison. O Yeti é presumivelmente uma criatura física. Se existe, deve deixar vestígios físicos, pegadas, pelos, excrementos, restos de ossos. E se ele for mais inteligente do que pensa? Pergunta o Sherpa. E se ele souber evitar as suas armadilhas, as suas câmaras, as suas expedições? Isto traz-nos de volta ao mesmo debate travado na conferência. Evidência científica versus fé e tradição. Ceticismo versus abertura ao inexplicável, e isso pode ser o fim de tudo. O Yeti permanecerá no mesmo espaço liminar entre o mito e a realidade, onde habitou durante os últimos 100 anos. Para alguns, é apenas uma lenda, uma figura folclórica. Para outros, é um mistério por resolver à espera de ser explorado. Para outros ainda, é uma criatura muito real que encontraram cara a cara. E algures no alto dos Himalaias, onde o ar é tão rarefeito que cada respiração é uma luta e a neve nunca derrete completamente, talvez os Yetis continuem a existir. Observar as raras figuras humanas a escalar as suas montanhas, como as pessoas observam as formigas a construir os seus ninhos, com curiosidade, por vezes com apreensão, por vezes com irritação. E talvez com o sorriso sábio de seres que sabem que a melhor forma de manter o seu segredo é permitir que aqueles que o procuram duvidem da sua própria existência. Abril de 2023. Algures alto nos Himalaias. O nascer do sol pinta de cor de rosa os picos nevados. O silencio das terras altas é apenas quebrado pelo vento sibilante e pelo estrondo longínquo de un glaciar que desliza lentamente pela encosta. Un grupo de alpinistas acordan as súas tendas, montadas nunha encosta íngreme, a unha altitude de cerca de 6.000 metros. Non están alí por récord de sou gloria. Están alí pela ciencia. A súa misión é instalar unha rede de estações meteorolóxicas automáticas a varias altitudes para estudar as alterações climáticas e o seu impacto nos glaciares dos Himalayas. Jung Lee, un joven climatologista da Corella, sai da súa tenda e observa os arredores. A neve que caíu durante a noite cobriu tudo con un manto branco e fresco. O ar está cristalino.
e a visibilidade é excelente. Pega no binóculo e comeza a estudar o percurso que terán de percorrer naquele día. E depois ele congela. Unha figura deslócase pelo campo de neve, a cerca de 1 kilómetro do seu acampamento. Escura contra a neve branca, bípede, definitivamente na humana, demasiado grande, con proporciones corporales invulgares. O corazón de Jung comeza a bater máis depresa. Coñece as lendas do Yeti, ouviu as historias dos Sherpas, mas como cientista sempre foi cético. Con as mãos trémulas pega nunha cámara con unha potente lente teleobxectiva. A figura continúala, movéndose lenta mas decididamente. Jung tira unha serie de fotografías, tentando segurar a cámara o máis firme posível, a pesar da excitazón e do ar rarefeito que dificulta a respiración. Entón a criatura para. Vira a cabeza endirezando ao acampamento, como se estivese a ollar directamente para Jung. Un longo e tenso minuto pasa. Jung non se mexe. A criatura tamén non. E depois comeza a nevar. De repente, como se un interruptor gigante tivese sido accionado. Os flocos de neve, impulsionados por unha forte rajada de vento, preenchen todo o espazo entre o observador e o obxecto de observación. Cuando a queda de neve abranda, algúns minutos depois, a figura no campo de neve desaparece. Máis tarde, cando Jung mostra as fotografías aos seus colegas, estes examínonnas con crescente entusiasmo. As imaxens mostran de facto unha figura, escura e bípede, mas os detalles están desfocados debido á distancia e ás condicións de disparo. Pode ser cualquier coisa, dis o líder da expedición. Un homem con roupas escuras, unha sombra proxectada por unha rocha, distorcida pela refracción da luz, até un urso de pé sobre as patas traseiras, mas non debía estar lá ninguén. Retorqué Jung. Os alpinistas máis próximos que coñecemos están na crista leste, a poucos quilómetros daqui. E vejam as proporções do corpo. Claramente não é humano. Discutem as fotografias longamente, levantando várias hipóteses. Por fim, decidem incluir este episódio no seu relatório como uma observação de um objeto não identificado, sem fazer qualquer afirmação específica sobre a sua natureza. Quando a expedição regressou à civilização, Jung mostrou as suas fotografias a especialistas. As opiniões divergiram. Alguns viam a figura como simplesmente um jogo de luz e sombra. Outros acreditavam que poderia ser um homem com roupas escuras, talvez um caçador local ou um alpinista que se tinha afastado do grupo. Outros ainda especularam que poderia ser um urso ou outro animal de grande porte. Mas também há quem veja na silhueta desfocada o contorno de uma criatura mencionada nas lendas. Uma criatura supostamente vista por Nicolai Tombasi há quase um século no glaciar Zemu. As fotografias de Jung não causam sensação. São demasiado esbatidas, demasiado ambíguas para servirem de prova de qualquer coisa. Juntam-se a un vasto arquivo de probas semellantes, intrigantes mas pouco convincentes, e o misterio do Yeti continúa vivo, en lendas transmitidas de xeración en aldeas nas montañas, en discusiones e conferencias científicas, no corazón daqueles que acreditan que nen tudo neste mundo pode ser explicado e catalogado, e algures no alto dos Himalayas, onde o ar é tan rarefeito que cada respiración é unha luta e a neve nunca derrete completamente, tal vez os yetis nos observen en cuanto nós os observamos, con curiosidade, con cautela, e tal vez con a comprensión de que algúns segredos deben permanecer por resolver. Esta historia baséllase exclusivamente en probas documentadas de avistamentos e buscas de yetis nos Himalayas, particularmente o famoso avistamento de N.A. Tombasi no glaciar Zemu en 1925 e pesquisas subsecuentes, incluindo o recente relatorio do exército indiano sobre pegadas enormes na región de Makalu en 2019. Obrigado por ouvir. Se gostou desta historia, subscreva o noso canal para máis. Partille a súa opinión sobre o Yeti nos comentarios. Tal vez vose propio teña visto algo inexplicável?